La innovación y el compromiso con la excelencia en todos los sistemas de la bodega aseguran un control riguroso de la calidad, desde el viñedo hasta la botella. Asentada en sus raíces, Pouza do Rei se posiciona como una bodega innovadora. La búsqueda constante de la excelencia y el compromiso con un albariño de gran personalidad marcan el camino hacia un futuro prometedor. Pouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Vinergi, unha combinación única de dúas materias activas con diferentes modos de acción. Un contacto multisitio e un sistémico que se distribúe rapidamente en toda a planta. Protección de longa duración contra o mildeu e actividades sobre black rot e escoriosis. Vinergi é a defensa completa da vexetación en crecemento e racimos, con mellora visible do verdor. Vinergi, un só produto que permite controlar varias enfermidades. Distribuido por Soaga. A los franceses les encanta con... Poularde de Brest rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Coa chegada de xuño, Ribadumia prepárase para vivir un dos eventos máis agardados do ano, a Festa do Tinto do Salnés e das variedades autóctonas. Un evento que acada a súa edición número 52 cunha completa programación do 5 ao 8 de xuño. Ademais de render homenaxe ao viño, a cita inclúe grandes orquestras. Eu creo que é diversión para todos os públicos, para nenos, nenas e para persoas maiores. Por lo tanto, o que buscamos é que disfrutedes todos desta Festa do Viño Tinto do Salnés e exaltación das variedades autóctonas, que disfrutemos e que, sobre todo, pensar xa na próxima festa e, sobre todo, nesa regularización que para nós é tan importante. No apartado musical tamén salientan distintos concertos como The Broken Pitch ou o da Roda o venres 6 á noite. Para nós unha festa é algo que vai co ser da Roda, non? O tema do viño, de feito, bueno, pues, moitas das cantigas da Roda cantan o viño, desde o miudiño hasta unha que estamos cantando agora, que son cantigas do viño, que precisamente fala de moitas de varias denominacións de orixe do viño galego, entre elas o albariño. Este ano Prado do Pregón escolleron a onda casa o humorista Juan Meniño. Pensamos en ti, pero non solamente eu como alcalde, senón que pensou toda a comisión organizadora, que é o máis importante. E pensamos precisamente nunha persoa da nosa terra, que está no Clube da Comedia, e, polo tanto, que sexa o pregoeiro desta festa do Viño Tinto do Salnés e exaltación das variedades autóctonas, para nós é unha satisfacción, porque en Ribadumia aportamos moita xente no deporte, na cultura, pero tamén precisamente para facer o pregón da festa do Viño Tinto do Salnés e exaltación das variedades autóctonas. Para el toda unha honra poder ser o pregoeiro da festa. A festa do Tinto é unha festa que eu fui desde que era meniño pequeno, era que sou meniño grande, o sea, levo 27 anos indo a esta festa, así que dar o pregón dunha festa que conoces e que sabes como vai en todos os ámbitos, pois é bastante de agradecer. A festa, como sempre, incluirá a cata final, onde se escollerán os mellores viños, o gran xantar do sábado e o nomeamento dos novos valedores.
Coa festa do Tinto do Salnés petando xa a nosa porta, en Ribadumia presentouse unha nova edición da Andaina Solidaria que se celebra no marco deste festexo. A súa 8ª edición vai ter lugar o 8 de xuño. Para nós este é unha actividade primeiro, solidaria, que buscamos na festa do viño tinto tamén. Segundo, que é saudable, que tamén é outro dos obxectivos que tamén estamos a buscar. E terceiro, que tamén é lúdica. Por lo tanto, pois eu creo que estes tres componentes ou ingredientes, pois de alguma maneira, pois fan un pouco máis atractiva esta festa e tamén esta andaina. Por segundo ano consecutivo, a Andaina do Tinto será a favor de TDH Salnés. Queremos agradecer moitísimo que nos houvesen elexido outro ano como a entidade beneficiaria da Andaina Solidaria e, sobre todo, o abrigo e o acollemento que sempre tivemos no Concello de Ribadumia. Sempre é o noso un fogar máis para a asociación, sempre colaboraron con nós e sempre tiveron as portas abertas. A través desta iniciativa, a entidade conseguiu recadar 500 euros grazas ás achegas das 200 persoas participantes, un éxito que agardan repetir este ano. Dende o Concello, ademais, convidan a veciños e visitantes a participar para gozar dunha completa mañá chea de fermosas paisaxes. Poden disfrutar primeiro dunha andaina moi bonita, en torno a 9 kilómetros, no que recorremos pois prácticamente unha boa parte de Ribadumia, en no que pasamos por distintas paisaxes espectaculares nas que se encontran a Ruta da Pedra da Auga e a variante espiritual, e polo tanto despois hai patrimonio tamén que podemos visitar. As inscricións pódense formalizar o propio día da actividade no punto de saída na zona da Rotonda dos Castaños. A conselleira do Medio Rural, María José Gómez, acompañada polo director da Axencia Galega da Calidade Alimentaria, Martín Alemparte, mantivo unha reunión con representantes de bodegas Martín Kodax, adega que forma parte da denominación de orixe Rías Baixas. O encontro serviu para afondar en vías de colaboración a prol do sector vitivinícola galego, nos eidos da produción, comercialización e promoción. A denominación de orixe Rías Baixas é unha das 5 DOs coas que conta Galicia. No pasado ano chegou a unha superficie inscrita de 4.640 hectáreas, preto de 5.000 viticultores e case 180 industrias. Ademais, no 2024 acadou un valor económico superior aos 233 millóns de euros. A adega cambadesa Condes de Albarei foi galardoada nos premios Cooperativas Agroalimentarias de España na categoría de igualdade de oportunidades. O xurado recoñeceu o compromiso da adega coa equidade de xénero e a súa implicación na promoción dunha cultura cooperativa inclusiva. Ademais, segundo sinalan dende Cooperativas Agroalimentarias, o xurado destacou a sólida estrategia de igualdade despregada pola cooperativa, onde se valorou a implementación dun plan de igualdade dende 2023, a creación dunha comisión específica nesta materia e a posta en marcha de medidas concretas para fomentar o empoderamento e liderado feminino. Pouco tempo despois da súa fundación, Condes de Albarei incorporaría a primeira muller o seu consello reitor, María del Carmen Escudeiro, un feito reseñable que ocorría hai máis de 30 anos. Dende ese momento, a incorporación de mulleres en postos de relevancia non parou de crecer. Presidencia, enoloxía, enoturismo ou comunicación. Hoxe en día, Condes de Albarei conta cunha ampla masa social formada por mulleres. A adega desenvolveu políticas que permiten a conciliación laboral e tamén mantivo un labor activo na eliminación de estereotipos de xénero e o uso de linguaxe inclusiva nas súas comunicacións. Doutra banda, Condes de Albarei leva realizando ao longo dos anos un importante traballo enfocado na parte social da cooperativa. Neste sentido, a adega levou a cabo múltiples talleres, cursos e actividades para fomentar o empoderamento entre as súas socias, así como un importante labor para lograr a paridade nos órganos de xestión. Condes de Albarei deseñou o seu propio plan de igualdade no ano 2023. Nel recollense unha serie de medidas adoptadas despois de realizar un diagnóstico de situación. A finalidade da súa creación é seguir traballando na igualdade de trato e oportunidades entre mulleres e homes da adega. No ano 2023, Condes de Albarei recibía dende Cooperativas Agroalimentarias o Premio ao Desenvolvemento Rural. Hoxe sumas este novo recoñecemento ao traballo en materia de igualdade. Estes galardóns poñen de manifesto o compromiso constante por parte da adega en desenvolver un modelo de traballo xusto e cohesionado coa contorna e a comarca. Bouza do Rei. Identidad y calidad para disfrutar de un albariño de carácter único.
La bodega ha consolidado sus vinos de gran personalidad, representativa de nuestro terroir. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Medio Rural puxo en valor os viños galegos nunha xornada formativa sobre cata celebrada en Vigo. O director da Axencia Galega da Calidade Alimentaria, Martín Alemparte, asistiu á cita da Wine and Spirit Education Trust de introdución á técnica sistemática de cata. Esta iniciativa dirixida a profesionais do mundo do viño foi organizada pola Galicia Wine Academy en colaboración coa Xunta, coa fin de poñer en valor entre os especialistas a calidade e variedade dos viños galegos. Precisamente a formación sobre viños galegos os profesionais deste eido foi tamén o obxecto da colaboración entre a entidade e esta axencia da Consellería do Medio Rural para o lanzamento o pasado día 3 de abril do primeiro curso de formación en liña de especialista en viños de Galicia, un innovador programa formativo que xa leva máis de 1000 persoas inscritas, o 60% de fora da nosa comunidade, o que amosa o crecente interese no coñecemento dos viños galegos. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikura to uni no gunkan maki, maguro, nama wasabi, koshihikari, akazu. o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Cheo total no Pazo da Cultura de Pontevedra para celebrar unha nova edición dos premios Martín Kodax da Música, unha cita 12ª na que triunfaron os proxectos liderados por mulleres. Van xa estes 12 anos e casi 17 anos de existencia de músicas ao vivo, que bonito que dixo Xacobe, que estivo aí no xérmolo, loitando por unha profesión que é maravillosa e que creo que os músicos, as músicas, son o motivo de loita fundamental de nós somos o motivo. A música, como o viño, é froito da dedicación, da memoria e da paixón. Nace do coidado, da escoita, do esforzo compartido e da vontade de emocionarnos xuntos. Ambas expresan a identidade dun pobo e a súa capacidade para crear beleza a partir da experiencia da tradición. Por iso, dende Bodegas Martín Kodax, sempre apoiaremos iniciativas que poñan en valor a nosa cultura e den voz ás persoas que a manteñen viva. Así fai a Sabela, Elena Egea, Rumia, a Pedreira, Nadia González ou María Domínguez foron algunhas das galardoadas cos melómanos deseñados polo artista Víctor Lorenzo. Moitos parabéns de novo a estes proxectos premiados e deixar de nos dar as grazas rapidamente. Primeiramente, aos proxectos que se presentaron. Sen proxectos nas categorías non habería premios. Presentádevos, invitades vosos amigos e amigas que se presenten, que non morra. Ano tras ano van dando valor e van poñendo no foco a nosa cultura e a nosa música e todo o talento que hai aquí en Galicia. Nos premios Organistrum, os vencedores foron a Sala Rebullón de Mos na categoría de salas, as festas do barrio de San Pedro en Santiago de Compostela na de festivais e na de proxectos de comunicación a vencedora foi Cuac FM, a radio comunitaria da Coruña dende 1996. Como sabedes, o obxectivo principal dos premios é visibilizar a creatividade musical de artistas e bandas de Galicia e o potencial da nosa música como sector estratégico desde o punto de vista social, cultural e económico. Nesta edición volveronse superar as 500 inscripcións, son un montón. Así que creo que eso fala da boa saúde que temos na nosa música, non? Un dos momentos máis emotivos da noite foi o da entrega do Premio Honorífico 2025, un galardón que este ano recaeu en Leilía, a primeira agrupación de cantareiras que empezou a dar concertos en bares e pubs a finais dos 80. Animar que esta música non se perda nunca, que non sexa solo este ano, que sea tamén anos vendeiros todo, que se siga con esta música e, como ben dicía Copla, anda vaite polo mundo
non esquezas de onde ves, que o que esqueza a súa historia, pouco poderá aprender. Viva o noso. Tamén tiveron o seu protagonismo o proxecto de Altri e mesmo o xenocidio contra o pobo palestino. A presidenta de Músicas ao Vivo defendeu que os artistas non poden quedar á marxe. Non podemos quedar á marxe, que nos afecta como cidadáns e que creo que, como dixo Isabela, estamos a favor sobre todo dos dereitos humanos, estamos completamente en contra do xenocidio israelí en Gaza. Non podemos permitir isto. Estamos a favor das reivindicacións dos traballadores dos medios públicos e das loitas en defensa da nosa terra, da nosa auga, a Altri non. Agricultor. Chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Albariño Bouza do Rei. Elaborado con 100% uva albariña. Color pajizo amarillento de aspecto brillante. Para disfrutar cada copa. Se presenta con un tacto suave, amplio de matices gustativos, sabroso y con muy buena carga frutal. El retronasal es persistente y fino. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Zorvec Vinabel, el nuevo fungicida para el control eficaz del mildiu en el cultivo de la vid. Su novedosa familia química y su modo de acción sin resistencias cruzadas inexistentes hasta la fecha. La resistencia al lavado y sus propiedades sistémicas convierten a Zorvec Vinabel en una herramienta flexible y fácilmente integrable en cualquier estrategia de control. Distribuido por Soaga. A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí.